Obradoiro despide o ano cun sabor amargo. Quinta derrota consecutiva e fora dos 8 primeiros postos que permiten xogar a Copa. Atopamos no Sar unha imaxe que reflicte o estado de ánimo do club. Velaí teñen a Raúl López xesticulando con síntomas de enfado e desesperación. E é que onte era un partido para medir as posibilidades do equipo. Así acabou o partido o presidente do Obradoiro. A xornada comezou con camisolas de ánimo pro mancado Fran Cárdenas e co último miudiño do ano. E a seguir deixou clara a estrategia do Obradoiro, buscar dentro a Radovich para tratar de castigar as baixas e a falta de centímetros de Andorra. As primeiras vantaxes foron galegas, pero nos últimos minutos do primeiro cuarto, Andorra xa tomou o mando. A súa superioridade no un contra un, o manexo do bloqueo e continuación central, e o acerto desde o perímetro, un 50% na primeira parte, permitironlles alcanzar o descanso 11 arriba. E a máis, trasladar a sensación de desacougo o palco e a bancada. A volta Moncho cambiou. Mudou a defensa do pick and roll e pasou a alternar unha zona que atascou Andorra. En ataque, a Obradoiro seguiulle a faltar fluidez, pero os poucos foi recortando ata situarse a 5, a falta de 2 minutos para pechar o terceiro cuarto. Ese foi o momento clave del saíu vitorioso Andorra grazas a Blasic e a Jaime Fernández. E sobre todo grazas a falta de acerto local. Porque no cuarto final, Obradoiro sumou 9 puntos, lanzou 10 triplas e anotou unha. Resultado final 65-77. Derrota chea de decepción para pechaloano. Unha desas que fan que ata mascota e custe ergue la cabeza. Non podemos caer nesa tentación, non, de deprimirnos. O que pasa que o deporte profesional é presente inmediato, non? E como sempre digo, eres tan boita malo como o teu último partido, non? E os nosos dous últimos partidos non son moi bons, non?